Pois, pola miña parte, como todos os anos, reiterarvos a gratitude e a inquedanza que a vosa resposta todos os anos nos retribúe. É dicir, moitas gracias a todos por estares aquí, por deixar os días de sol a un lado e aproveitalos de maneira cultural. Así mesmo, penso que este ano demos un clavo, señores. Este ano foi un exitazo, a vista está de todos nós, a xente que chegou ata aquí. Gracias por sorprendernos e tamén por arrouparnos nestas iniciativas. Así mesmo, temos como conclusión este ano das nosas xornadas, usos, tradicións, costumes e crenzas, que todos nós somos unha cadea e necesitamos que cada un deses elos, deses aros que a conforman, lle deamos identidade e respostas a unha realidade social. É dicir, o ano pasado falábamos do Castro de Baroña, o último día, lembraredes que sacamos unhas velas conclusións deso, do que podíamos ou do que non podíamos facer, do que deberíamos transmitir. E este ano volvo de novo a calzarvos os mesmos zapatos da responsabilidade. É dicir, nesta sociedade na que estamos cheas e cheos de clichés sociais e no que se menospreza todos os días unha cultura da que todos somos parte e da que somos moi responsables, e non digo só isto polos que estamos aquí dentro, sino polos que estamos aí fora, a necesidade de reiterar que todos nós somos importantes nunha sociedade e que se menosprezamos cada unha desas cousas que nos conforman como a identidade dun pobo, estamos nos desprezando nos mesmos. Entón, todos nós somos responsables do que llevamos a deixar de herdanza aos nosos fillos, aos nosos netos e aos nosos amigos. Así mesmo, volver a dar as gracias, José Ramón, pola tua compañía, por seguir un ano máis connosco e por ser o noso novo presidente de honra. Para nós, sí que é unha honra contar contigo. Así mesmo, tamén agradecerlle a cada un dos conferenciantes cos que pudemos contar, que de maneira altruista e deixando a un lado todos os seus quefaceres nos seus días de vacacións, podemos contar con eles. Eles veñen sen cobrar un cama, que conste que o noso altruismo é tamén o seu. E tamén moitas gracias porque podemos contar con persoas da talla de Xosé Ramón Mariño Ferro e de Xosé Manuel Reboredo. É dicir, vos sodes igual de importantes e gracias a vos se fan estas xornadas e por vos se fan todos os anos. Así que, da mesma maneira, quero agradecerlle tanto a Manuel Mariño por seguir un ano máis, que cando ele flaquea, subo eu, e cando eu flaqueo, dime, bueno, non te preocupes que a xornada sae adiante. Cando se nos bota o mundo encima e dicimos, non temos un campo, por Dios, mi madriña, non vai vir nadie, non temos ponentes que queiran vir. Sempre estamos aí para apoiarnos mutuamente e así mesmo tamén dar as gracias ao Concello. E como creo que é de xustiza dar as gracias merecidamente, damos as gracias a Nova Galicia Banco, que de maneira tamén moi boa nos fixo a súa achega persoal e monetaria, ainda que fora pequena, moitos pouquiños fan un todo. A Asociación Galega da Apicultura, que como ben vichedes hoxe a mañá tivemos uns talleres magníficos e que ademais que todos os talleres que pensamos que era unha actividade así que non tería moita saída foron espectaculares e creo que todos vos o podedes reiterar. Así mesmo tamén a Asociación Barbantia, ao Museo do Pobo Galego, como non, ese gran museo que, pese ao que poidamos dicir, se move por cada un dos socios, se move gracias a cada unha das persoas que están detrás e que o fan importante. E tamén, así mesmo, non darlle as gracias á Diputación da Coruña, porque non colaborou en nada, e é de xustiza dar tantas gracias como os desmerecementos.